nos reunimos con representantes de asociacións juvenís, de estudiantes universitarios, representantes de estudiantes universitarios, e todos demandaban o mesmo. Consideramos que os horarios das 3 bibliotecas públicas do Concello de Ourense son claramente insuficientes. Habería que darlle tamén unha volta aos recursos destas instalacións e ao propio espazo. Son varios os estudos que cualifican o ir a estudiar as bibliotecas con varios puntos beneficiosos, pero para coñecelos, como dicimos, é necesario xuntarnos cos usuarios e seguramente logo determinaránse de xeito natural ou de xeito automático eses horarios, porque hai que ter en conta que hai estudiantes que efectivamente usan a biblioteca polo día, pero tamén os hai que os usan pola noite. E relacionando isto coa miña intervención anterior, dicir que hai xente que non pode estudiar pola noite porque ao mellor non se pode ni pagar o recibo da luz ou porque ao mellor non pode ter acceso a internet e precisa acudir a unha biblioteca no horario nocturno porque ao mellor está opositando e polo día traballa e pola noite estudia. Hai un sinfín de causas e de casos o que habería que darlles cobertura axeitadamente.